Bueno, bos días a todos. Comenzamos a rolda de prensa do Consello, que, como sendo habitual, o Consello volveu a ter unha importante contido en relación coa loita contra a COVID, tanto desde o punto de vista sanitario como desde o punto de vista de reactivación económica e social. Dúas cuestións pensamos que poden ter máis interese. Remitimos ao Goberno a reforma da Lei Orgánica de Saúde Pública. E veremos ao Goberno Central, de acordo coa propia proposta do Presidente do Goberno na Conferencia de Presidentes, de que se algunha comunidade autónoma consideraba oportuno modificar a Lei Orgánica de Saúde Pública, que propuxera, dado que o Goberno Central non tiña previsto facelo, que propuxera algún texto. Despois de esperar, despois de reflexionar, despois de casos prácticos que vimos traballando, volvemos a insistir que é imprescindible para asegurar a seguridade xurídica, para asegurar os dereitos dos cidadáns, para asegurar o funcionamento correcto dos operadores xudiciais en España. É absolutamente imprescindible modificar a Lei Orgánica de Saúde Pública para poder xestionar con eficacia por parte das comunidades autónomas a pandemia na que vivimos e, lamentablemente, seguimos vivindo e seguiremos durante os próximos trimestres. É unha proposta constructiva, é unha proposta leal, feita por expertos, por asesores da comunidade autónoma, que bebe nas fontes do Tribunal Constitucional e que bebe tanto no catálogo de medidas que entendemos deben de autorizarse por lei orgánica para que os presidentes autonómicos podamos actuar con seguridade, sin producir situacións como a que está vivindo nesta mañá a Comunidade de Madrid, e tamén, por suposto, os requisitos que temos que cumprir para que esas medidas que pedimos sexan habilitadas para poder loitar contra a pandemia, esas medidas se podan adoptar sin riscos xurídicos e sin inseguridades xurídicas. En segundo lugar, acabamos de dar tamén o visto prazo á constitución da comisión encargada de promover, de planificar todos os proxectos galegos que se remitirán ao Goberno de España co obxectivo de adoptar os fondos europeos Next Generation. Estamos a falar, como saben, de un importe global para todos os estados que conforman a Unión de ata 750.000 millóns de euros e cunha cifra indicativa de que a España poderían chegar no entorno de 140.000 millóns de euros. Pois ben, nós que levamos traballando dende o primer momento da pandemia, reactivando o noso presuposto e facendo modificacións presupuestarias para activar unha bolsa de ata 3.000 millóns de euros para loitar contra a pandemia, tamén creando comisións de expertos que nos axudaron a determinar os proxectos tractores, tendo xa neste momento 3 proxectos tractores definidos. Agora o que vamos a facer é organizar a comunidade autónoma e tamén o comité de expertos e as empresas galegas a posibilidade de que coparticipen con nós e buscar capital privado para activar os distintos programas e proxectos que a Comunidade de Galicia vai a remitir ao Goberno Central para, no seu caso, solicitar axudas dentro da Unión Europea. A cifra de afectados en Galicia pechada o día de onte activos como persoas infectadas polo virus son 4.084. Delas, o 0,9%, 35 persoas se atopan en UCI, un 80% menos que no pico da pandemia. Somos a comunidade autónoma con menor ocupación de camas de UCI de España. No que se refire a hospitais, 187 persoas hospitalizadas, 4,6% do total dos infectados, e tamén somos a comunidade autónoma con menor ocupación hospitalaria de España, 3 veces por debaixo da media. En España está no 8,97%. O 94,61% do resto de persoas contagiadas se atopan, como ven sendo habitual, nos seus domicilios, están recuperándose, en principio, con constantes vitais normais.
A cifra demoledora son os 773 falecidos que levamos dende o primeiro instante en que se detectou este virus e que afectou a estas familias e a todas estas persoas que perdimos para sempre durante a pandemia que sufrimos. Esta é a situación no relativo á incidencia acumulada que ven sendo habitual entre 7 e 14 días por 100.000 habitantes. En 7 días temos unha incidencia acumulada de 54,7, a media de España está máis do doble, en 112, e en 14 días a incidencia acumulada en Galicia son 104,5 casos por 100.000, menos da metade da media estatal que ascende a 257,46. No que se refire a niveles de positividade, somos dos máis baixos de España, temos un 3,58%, nivel de positividade e a media do Estado supera o 10%. Por tanto, esta é a situación fría dos números que convén interpretar e non minusvalorar, porque detrás de cada número hai familias, hai persoas, aínda que sexan 35, son as 35 que están loitando contra a pandemia nas UCIs, e, polo tanto, persoas que están en situación moi complexa. É certo que a situación en UCI e en hospitalización é a menos mala de toda España. É certo que a tasa de incidencia está entre as 3 comunidades autónomas con menor tasa de incidencia de España, e é certo que os hospitales galegos teñen os mellores datos en canto a ocupación de UCI e hospitalización de toda España. Pero o certo verdad é que, se esta é a situación normal, si temos problemas non menores en Concello de Ourense e o Concello de Barbadás e en outros concellos da provincia de Ourense. Por iso, dende hoxe ás 00, está restringida a mobilidade no Concello de Ourense e Barbadás. Si pode haber movimentos nos ámbitos municipais de ambos os dous, pero non pode haber movimentos fora desos ámbitos municipais, salvo para casos tasados como escolarización, traballo, cita médica, etc. Por tanto, vamos a seguir intentando controlar esta situación. En Ourense estamos nunhas tasas de positividade moi altas. Onte o referíamos no Parlamento de Galicia. Vamos a seguir traballando para que a tasa de positividade por 100.000 habitantes, que en Ourense supera 400 puntos e en Barbadás está no entorno de 350 por 100.000 habitantes, tendo Galicia 102 por 100.000 habitantes, evidente, pois, que temos que correxir. E a tasa de positividade de PCRs no Concello de Ourense está no entorno do 18%, cando no total de Galicia está no entorno do 3,2%. Por conseguinte, temos que seguir traballando e eu agradezo a todos os cidadáns de Ourense e agradezo moi especialmente a todas as persoas que están facendo máis esforzos que afecta a súa vida laboral, a súa actividade mercantil, que sexan persoas que entendan que o que pretendemos é que esa limitación sexa unha limitación temporal e non unha limitación de semanas ou meses, como pode ocurrir no caso de que non sexamos capaces de coordinar e de disminuir o impacto da infección no Concello, tamén no Concello limítrofe, Barbadás, e noutras zonas da provincia que están sometidas non a restriccións de mobilidade municipal, pero sí a restriccións de aforos en determinados establecementos de hoteleros ou establecementos de restauración, etc. Por tanto, sin o compromiso individual, estamos destinados a ter un problema colectivo. E Ourense é unha das cuestións máis claras ao respecto. Os brotes que detectamos en Ourense son os brotes máis complexos, os das reunións de amigos e reunións de familiares. Cando un brote afecta a unha empresa, afecta a unha instalación onde traballa moita xente, ese brote rapidamente se pode parametrizar. Pero cando un brote afecta a reunións familiares ou a reunións entre amigos, automáticamente esos brotes é moito máis difícil combatilos, dado que afecta a poucas persoas, pero esas poucas persoas poden e teñen capacidade de infectar a moitas persoas. Por tanto, vamos a ver se entre todos somos capaces de disminuir e darnos conta que o feito da familiaridade ou da amistade non entende o virus. E, por tanto,
si non mantemos o uso da mascarilla, si non respetamos as distancias, si non evitamos estar en espacios interiores e se non seguimos con medidas continuadas de higiene nas mans, é evidente que os contagios teremos moitas dificultades e tardaremos máis tempo para minimizalos. Vamos a ver se todos seguimos sendo responsables para que Galicia siga sendo, como é actualmente, un dos lugares máis seguros fronte á pandemia. Outras cuestións sin abandonar as medidas relativas a COVID. Como nos comprometimos co FEGAN o pasado martes, poñemos a disposición a partir de mañá a nueva web de información fronte ao COVID-19. Esta web, que ven estando operativa dende o 13 de marzo, leva máis de 2 millóns de accesos e 1,3 millóns de usuarios distintos. O que vamos a facela agora é completala con información territorializada por municipios de acordo cos parámetros que comunicamos a FEGAN na pasada reunión do martes. Por tanto, haberá 2 mapas donde se concreten os casos acumulados nos últimos 7 días, os casos acumulados nos últimos 14 días por concello, e tamén haberá, para facelo máis comprensible, niveles de alerta con distintos cores, verde, amarelo, laranxa e vermello, de menos a máis, no que se refire a porcentaxe de novos infectados, distinguindo en concellos de menos de 50.000 habitantes e concellos de máis de 50.000 habitantes. Entendemos que esta información se activa a partir de mañá e se publicará cunha cadencia de 2 veces por semana para ter informados os cidadáns nos concellos onde viven e, por suposto, tamén os seus representantes políticos locais. A web amosará o impacto actual, ademais do referido, da enfermedade en Galicia con distintos indicadores. Ustedes xa os coñecen porque son visitadores da web. Porcentaxe de pacientes con infección activa, pacientes hospitalizados e en cuidados intensivos, pacientes contaxiados, curados e falecidos, casos confirmados por PCR, total, nas últimas 24, probas serolóxicas realizadas con porcentaxe, etc. Tamén se pode acceder á evolución dun conxunto importante de indicadores que mantivemos en información aberta desde aquel marzo deste ano. Haberá datos do número de persoas diagnosticadas a través de PCRs, por data, porcentaxe de persoas infectadas por xénero, porcentaxe de falecidos desglosados por idade, porcentaxe de infeccións por test PCR realizados e tamén indicadores por área de saúde, distribución de hospitalizados e tamén de hospitalizados en UCI, xa sexan UCIs privadas ou hospitales concertados. En definitiva, vamos a seguir informando aos cidadáns para que teñan a seguridade de que esa información pode ser útil para tomar decisións personais, decisións laborais ou decisións empresariais. Seguimos na páxina sanitaria. Abrimos unha convocatoria de subvencións para o desenvolvemento de programas sociosanitarios no ámbito dos trastornos mentais. Obxectivo, minimizar o impacto da pandemia da COVID que ten na saúde mental dos pacientes que pasaron por esta infección. Vamos a destinar algo máis de 400.000 euros para que as entidades asociativas, privadas ou concertadas que atenden a enfermos de saúde mental podan ter este diñeiro, dada a que nós pensamos que pode ser un incremento da demanda asistencial por cuestións de saúde mental como consecuencia da infección COVID. Se poderá pedir durante un mes a partir da aplicación no DOGA, se poderá anticipar o 100% da axuda. O obxectivo desas axudas é mellorar os centros de saúde mental, programas destinados á detención e intervención comunitaria e programas para favorecer a inserción laboral e social das persoas con trastorno mental severo. Isto forma parte do Plan de Saúde Mental que, recordarán, aprobamos fai uns meses, Plan de Saúde Mental 2020-2024, e somos conscientes, de acordo coa Organización Mundial da Saúde, que o impacto das persoas que sufriron esta infección perdurará durante algún tempo. Se estima que o número de persoas que requiran de atención en saúde mental pode chegar a 1 de cada 5 persoas afectadas pola COVID. Pois ben, para intentar facer un diagnóstico da situación do impacto na saúde mental de enfermos que tuveron COVID, vamos a destinar estos 420.000 euros xa ás entidades
de iniciativa social. Evidentemente, os recursos públicos non están dentro deste programa, senón que van con cargo presuposto do Servicio Galego de Saúde. Reforzamos a limpeza nos centros educativos e para lograrlo investimos 1 millón de euros nos institutos, centros de educación secundaria que son responsabilidade da comunidade autónoma. Vamos a contratar a 51 personas a 84 personas de xornada completa e media xornada en 77 centros onde é necesario fortalecer a limpeza dos institutos, dos 387 institutos, propiedade da comunidade autónoma. Vemos que en 77 centros é necesario incrementar a plantilla do personal da limpeza para cumprir o protocolo consensuado co Ministerio de Educación e o Ministerio de Sanidade para o inicio do curso escolar. Este incremento das 80 e pico personas de limpieza supón que incrementaremos a limpieza completa do colexio unha vez o día, ademais da que xa se facía, e 2 limpezas completas de todas as zonas de aseos, ademais das que xa se viña facendo. Por tanto, é unha intensificación das labores de limpeza de acordo co protocolo que rixe no ámbito de educación en España. Como lles decía inicialmente, facemos unha proposta de modificación da Lei Orgánica de Saúde, que acabo de asinar, acabo de remitir ao presidente do Goberno Central. Tanto os asesores xurídicos da Xunta, como os expertos xurídicos, como determinadas sentencias e determinadas decisións de tribunales superiores, tanto de xurisdicción ordinaria como tribunales superiores de xustiza de comunidades autónomas, veñen advertindo de que o estado de alarma é unha medida excepcional e que non resulta adecuado acudir a ela para un control sistemático e diario da pandemia. A propia lei, ademais, que regula o estado de alarma, remite a legislación sanitaria de forma directa. E o que ocorre é que a legislación sanitaria non está actualizada dende 1986. E, en consecuencia, queda claro, acabamos de coñecer, a sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Madrid, que ven a referir que a legislación debe de reforzarse para que as decisións das autoridades de saúde pública, tanto das comunidades autónomas como do Goberno Central, teñan amparo legal por ter unha legislación adecuada e suficiente para adoptar esas medidas. Por tanto, necesitamos actualizar para que os presidentes das comunidades autónomas responsables da pandemia, as autoridades de saúde pública responsables de dictar as resolucións e os comités clínicos onde que asisten as comunidades autónomas, podamos legislar e podamos, decidir con refrendo legal suficiente e non ter que estar en cuestión en función de cada decisión de cada tribunal do conxunto de tribunales de España. Por tanto, o que vimos a pedir é mecanismos útiles para poder facer o noso traballo. Vimos a pedir responsabilidade de todos para loitar contra unha pandemia que afecta a todos. E ese instrumento, evidentemente, non é un estado de alarma, dado que en España xa non se activa o estado de alarma, polo menos desde fai meses. E, por tanto, necesitamos unha legislación sanitaria axeitada. E a tal efeito, con ese ánimo constructivo, e despois de esperar durante meses por esa reforma da Lei Orgánica de Saúde Pública, e despois de ser invitado polo presidente do Goberno, os presidentes autonómicos a presentar propostas, nós acabamos de pechar a proposta que entendemos pode ser útil para dar seguridade xurídica ás comunidades autónomas, ás consejerías ou consellerías de sanidade e tamén aos responsables da saúde pública e aos responsables epidemiolóxicos dos servicios de saúde. Por tanto, o que propoñemos é modificar a Lei Orgánica de Saúde Pública coa máxima lealdade ao Goberno Central. E a tal efecto, a proposta a dividimos en 2 grandes bloques. Por unha banda, a inclusión dun catálogo de medidas, é dicir, que medidas as autoridades en materia de saúde pública podemos dictar de forma inmediata para que se podan cumplir e dar seguridade xurídica a esas medidas que se dictan. E, en segundo lugar, que requisitos debemos de cumplir, dado que afectamos, evidentemente, a dereitos individuais e afectamos, por tanto, a decisións
mercantís, comerciais, económicas e tamén no ámbito individual ou privado. No que se refire ao catálogo de medidas limitativas de dereitos e liberdades que poden adoptar as autoridades sanitarias para o control da enfermedade, a título indicativo, lle señalo as seguintes que aparecen no proxecto. En primeiro lugar, medidas de control de persoas enfermas. Temos que ter a seguridade de que podemos controlar a persoas enfermas, a persoas que teñen unha enfermedade infecto-contagiosa. E temos que ter a seguridade de que esa persona que ten unha enfermedade infecto-contagiosa pode ser chamada pola autoridade sanitaria e a obriga a comparecer diante da autoridade sanitaria. Medidas de control das persoas que estean ou tiveran estado en contacto con persoas enfermas, os contactos estreitos. Temos que ter a seguridade de que esas persoas se teñen que someter a observación e vigilancia do seu estado de saúde, se teñen que someter aos exámenes médicos que se dictaminen e ás probas diagnósticas que se concreten. Así como medidas de prevención da enfermedade. Mesmo temos que regular que esta vacina é unha vacina obrigatoria. E, por tanto, estar preparados para que, cando teñamos a vacina obrigatoria non sexa unha cuestión que teñamos que judicializar, senón que sexa unha cuestión que a lei orgánica prevé expresamente. En terceiro lugar, medidas de control do entorno dos enfermos e das zonas afectadas. Referímonos, medidas que comporten a limitación ou restricción da circulación. Evidentemente, caso práctico de todas as decisións que estamos adoptando nas comunidades autónomas. Medidas de control de saída ou de entrada na zona. Restriccións nas agrupacións ou concentracións, incluindo as reunións privadas. E tamén se recolle a posibilidade de realizar probas diagnósticas de grupos de poboación determinados. Por tanto, todo este elenco de medidas deben de formar parte do ordenamento xurídico no ámbito da legislación sanitaria. Deben de ter un rango normativo máximo, que é unha lei orgánica, e debemos de telas de forma inmediata para non vivir nun sobresalto continuo como estamos vivindo lamentablemente en algúns lugares de España. En canto aos requisitos, son medidas que restrinxen dereitos e liberdades e, por tanto, teñen que ser unhas medidas que solamente se poden dictar nos casos de urxencia, nos casos de que se motiven axeitadamente, deberían de publicarse, por suposto, no diario oficial correspondente, sempre teñen que ser medidas temporais e deben de respetar a dignidade das persoas. O principio básico é a colaboración voluntaria, non poden en ningún caso conlevar risco para a vida de ningunha persona e sempre no catálogo de medidas que podemos adoptar sempre teñen que ser as que menos prexudiquen os propios ciudadanos destinatarios, tanto no seu ámbito de liberdade individual como no que se refira a liberdade de empresa ou dereitos. Por tanto, en definitiva, teñen que ser adecuadas, necesarias e ponderadas. E isto é o que nos parece absolutamente imprescindible poder traballar nunha España en plena pandemia cunha legislación sanitaria para regular a pandemia. Vamos, insisto, a ver se conseguimos un pouco de sensibilidade e un pouco de axuda para poder cumprir o noso deber con rigor e tamén facilitar aos operadores xudiciais, é dicir, os xuíces e os tribunais, legislación axeitada para poder validar as propostas das comunidades autónomas sin ter que acudir a un estado de alarma, porque senón, evidentemente, volvemos outra vez ao estado de alarma se algunhas medidas se veñen deixando sin efecto, como ocurre en algúns tribunales superiores de xustiza de comunidades autónomas. Moi ben, outra das cuestións que falamos en relación coa COVID, sin dúbida, é a outra cara da COVID, que é a cara económica e a cara social. Como saben, dende o comenzo da epidemia constituímos unha comisión de expertos que nos sigue asesorando. Aprobamos un plan de reactivación de 3.000 millóns de euros dentro do noso presuposto e concretamos os 3 primeiros proxectos tractores. Pois ben, hoxe o Goberno ven de constituir formalmente a comisión encargada de supervisar os proxectos que Galicia vai a presentar ao Fondo de Reconstrucción Europea a través do Goberno Central. O obxectivo é impulsar, evidentemente, a recuperación económica e poñer en valor o potencial de Galicia, os seus recursos naturais, a capacidade das súas empresas e dos centros de coñecemento.
O Comité de Expertos, que viñemos traballando durante a pandemia, e o propio Goberno, detectamos 3 escenarios onde traballaremos para perfeccionar os proxectos tractores. Un centro para o impulso da economía circular, un centro de fabricación de fibras textiles sustentables e un centro da planta de hidróxeno verde. Isto supón un gran investimento desde o punto de vista económico, desde o punto de vista de creación de postos de traballo. Pois ben, esta comisión, que hoxe inicia formalmente xa constituída, o obxectivo é desenvolver estes 3 proxectos e detectar outros proxectos adicionais. Por tanto, vamos a estudiar novas iniciativas. A composición da comisión, o presidente da Xunta presidirá esa comisión e será vicepresidente da mesma o vicepresidente segundo do Goberno, vicepresidente de Asuntos Económicos. Formarán parte dela distintas consellerías e os titulares da Consellería de Medio Rural, da Consellería do Mar e da Consellería de Infraestructuras. O resto de consellerías terán un director ou secretario xeral que o represente. E formará dunha forma protagonista 2 directores xerais da Comunidade Autónoma, o director do IGAPE e o director xeral de Orzamentos. Esos 2 directores serán os grandes coordinadores de toda esta comisión gubernamental. Ademais, crearemos unha unidade de proxectos tractores específica dentro do IGAPE, en coordinación coa Dirección Xeral de Orzamentos, que sexa a única que tramite os proxectos tractores ante as empresas, ante os investidores, en definitiva, ante o tecido económico. O prazo, recordarán que, de acordo coa información que nos traslada o Goberno Central, remata en abril do ano 21 a previsión para a entrega desos proxectos. O regulamento deste fondo se conocerá no mes de xaneiro, por tanto, temos que ir traballando, aínda sin coñecer con exactitude cales son os requisitos, pero vamos a ir traballando de forma axeitada. Se trata, pois, de estar preparados de forma inmediata para presentar esos proxectos. Adicionalmente, hoxe decidimos organizar este mesmo mes de outubro o foro do proxecto de reconstrucción de Galicia. É un foro ao que invitamos a todas as empresas, as entidades financeiras, os profesionais, para axudar a concretar proxectos de economía circular, de digitalización, de transición enerxética, de infraestructuras sanitarias, etc. É dicir, seguir avanzando no impulso de proxectos tractores e dar a coñecer o traballo do Goberno para que as empresas que teñen interés en participar como socios, con capital privado, o podan facer, e para buscar socios industriais e socios tecnolóxicos. En definitiva, durante estas semanas estuvemos traballando en toda esta estructura que agora comeza a andar hoxe mesmo e que durante este mes de outubro xa celebraremos o primeiro foro para dar a coñecer os proxectos tractores e buscar e atopar socios financeiros, industriais ou de participación nos proxectos. Outros temas xa do Consello que afectan a xestión ordinaria do Goberno. Entramos nos temas de igualdade. A Secretaria Xeral de Igualdade volve a asumila Susana López Abella, que coñece, como saben ben, esta materia, dado que leva dende o ano 2011 traballando na Secretaría Xeral. Agora se integra na Consellería de Emprego e, polo tanto, se reorienta a Secretaría Xeral de Igualdade con 2 obxectivos. O primeiro, erradicar, na medida do posible, a brecha salarial de xénero e, en segundo lugar, por suposto, loitar contra a violencia machista. Pero estas 2 cuestións hai que elevalas de forma continuada, en paralelo. Conquerir emprego para as persoas afectadas pola violencia machista é a única e principal fórmula para conseguir a autonomía dos seus parellas que, en algúns casos, teñen que manter a súa convivencia por razóns de economía. Pois ben, o obxectivo é, como digo, conquerir emprego e loitar contra a violencia machista de forma continuada. E a tal efecto, a loita contra a violencia de xénero, traemos o balance de que cousas levamos feitas dende o ano 2019 que se asina o Pacto de Estado para o período 2018-2022. Recordarán que eran 290 medidas, algo máis do 40% destas medidas se correspondían ás comunidades autónomas a súa execución.
Galicia conta con 40 millóns de euros para este proxecto ata o ano 22, a razón aproximada de 8 millóns de euros cada ano. En xaneiro do ano 2019 aprobamos o plan de actuación de implantación do Pacto de Estado na Comunidade Autónoma e neste momento levamos executadas o 66% das medidas, é dicir, 118 medidas encomendadas ás comunidades autónomas polo Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero. Grado de execución, 66%. Estamos traballando no apoio integral a menores que quedaron orfos polo asesinato das súas nais, a cobertura económica e social das víctimas gravemente feridas, as quendas de garda para a atención psicolóxica e social, e tamén incorporando hai unhos días traballadores sociais e as 7 oficinas de atención ás víctimas nos xulgados. Levamos distribuído axudas a 131 concellos, 113 asociacións de nais e pais nos centros escolares, 102 asociacións de mulleres e promovendo o programa de fomento na contratación de mulleres vítimas de violencia de xénero. Levamos contratadas só 80 mulleres no ámbito das empresas forestais e agroalimentarias. Pois ben, vamos a seguir traballando. Estamos optimistas e pensamos que podemos chegar prácticamente ao 100% de execución de ese Pacto de Estado na Comunidade Autónoma en tempo e forma. Dous acordos medioambientais. Declaramos espazo natural de interés local o complexo Duna e Areal do Vao Baluarte no concello de Vigo. Entendemos que este complexo cumple todos os requisitos para poder convertirse en espazo natural de interés local e declaramos definitivamente este espazo como tal. Sería o 7º que temos en Galicia e con el chegaríamos a unha protección específica só pola calificación de espazo natural de interés local de 1.158 hectáreas. Os espazos naturais de interés local son lugares integrados nun único termo municipal que polas súas singularidades sexan merecedores de protección dos valores naturais que atesoura. No caso de zona de interés no concello de Vigo, se localiza na gran área paisaxística das Rías Baixas, na comarca Vigo Litoral. O seu ámbito abrangue 780 metros de fachada marítima e 11,40 hectáreas. Por tanto, a partir de agora, no concello de Vigo, haberá o primeiro espazo natural de interese local. A proposta veu do Concello da cidade de Vigo e, unha vez avaliada e unha vez supervisada, a Xunta de Galicia o declara como tal por un período inicial de 6 anos, no cual hai que concretar os investimentos aos que se comprometeu a entidade solicitante, como son tarefas de restauración e conservación, eliminación de especies invasoras, xestión de uso público e mantenimento, protección da conectividade de espazo na contorna e protección da paisaxe. É moi importante que a primeira cidade de Galicia teña un espazo de interese ambiental, espazo natural de interese local, para unha protección, insisto, na cidade máis poboada, é a cidade máis grande e é das cidades grandes a única que ten un espazo desa naturaleza. Os 6 espazos anteriores, 2 están na cidade de Pontevedra, outro está en Paradela, outro está en Maside e outro está, hai un en San Pedro, Illas de San Pedro, que é na cidade da Coruña. Por tanto, trabuqueime en esa información. Ben, o segundo asunto en materia medioambiental é financiar os concellos para que fagan investimentos na economía circular, concretamente unha convocatoria de subvencións destinadas a materia de residuos. Seleccionamos 69 proxectos en 265 concellos e investimos 3 millóns de euros. Hai 2 tipos de proxectos: prevención adecuada, recollida e clasificación e preparación para a reutilización de residuos domésticos, esas lavadoras, esos frigoríficos, esos mobles. Se trata para eso de adquisición de puntos limpos móviles, así como poñer a disposición espazos de autorreparación e intercambio de obxetos para conformar unha rede galega de establecementos públicos destinados á reparación de obxetos e poder vendelos como segunda man. Foron seleccionados 26 proxectos de entidades locais por un importe de 1 millón de euros. Por darlles algúns exemplos, se presentaron de forma mancomunada para obter un punto limpo móvil os concellos de Boimoto, Curtis, Sobrado e Vilasantar, unha parte, outros concellos de Arnoia, Beade, Celle, Cortegá de Leiro, e con esta convocatoria, pola información que me pasan da Consellería,
conseguiríamos que o 100% da población galega teña un punto limpo. Ben, un punto limpo con carácter permanente ou un punto limpo móvil. Levamos nos 2 últimos anos financiando 43 puntos limpos móviles para poder hoxe decir que o 100% da población galega ten un punto limpo a súa disposición e, por tanto, non pode en ningún caso depositar ese tipo de frigoríficos ou mobles ou outro tipo de bens nas rúas, nas beirarrúas ou en lugares inapropiados. E a segunda cuestión é financiar tamén a recollida separada e valorización de biorresiduos. A isto destinamos máis do 50% da subvención, bastante máis, de 3 millóns, 2 millóns para isto e 1 millón para puntos limpos móviles. En definitiva, estamos financiando camións que recollen biorresiduos nada máis, tamén contenedores marróns para poñer nas cidades e poder recoller os biorresiduos que posteriormente poderán ser obxeto de elaboración de fertilizantes naturais e tamén de vehículos especiais para a súa recollida. En fin, seguimos apoiando a economía circular e as competencias de recollida de lixo dos concellos galegos. Vamos finalizando unha importante decisión en materia turística. Ampliamos 2 rutas cicloturísticas, a V1, que se corresponde coa costa atlántica, e a V3, que se corresponde coa ruta dos peregrinos. Ampliamos estas 2 rutas turísticas da coñecida rede europea Eurovelo, que é a Ruta Europea de Rutas Ciclistas de Longa Distancia. Son 2 rutas que conectan Galicia con Europa. Aprobamos as 2 candidaturas impulsadas pola Xunta. A Ruta 1, Eurovelo 1, Ruta da Costa Atlántica, se inicia en Camiña, por tanto, fronteira portuguesa, se prolonga ata Cee, e supón unha ruta global de 474,5 kilómetros. Outra ruta que aprobamos é a ruta que sigue os pasos do camiño francés ata chegar a Santiago. Chegando a Santiago, continúa polo camiño Fisterra-Muxía e se une coa Ruta 1 en Cee. Por tanto, conseguimos, neste caso da Ruta dos Peregrinos, incrementar a ruta ciclista en 91 kilómetros e con 270.000 euros vamos a seguir condicionando estas rutas e a previsión da Xunta de telas en funcionamento no ano 21. A aprobación destas 2 candidaturas lle permite a Galicia contar no seu territorio con 2 das 3 rutas de Eurovelo que existen en España. Por tanto, nos convertimos así na comunidade autónoma con máis kilómetros de ruta ciclista auspiciada e certificada por Eurovelo, rutas Eurovelo de Europa. Estas rutas Eurovelos de Europa son 19 rutas. 3 en España, das cuales 2 son en Galicia, chegan a 80.000 kilómetros e teñen unha visita anual de 60 millóns de usuarios. Por tanto, metemos a Galicia claramente na división de honor das rutas ciclistas con contido turístico e perimetrando boa parte do territorio, incluso entrando en Portugal. Seguimos con mobilidade, unha senda peonil en Mugardos. Compromiso co Concello, €500.000, unha senda compartida para ciclistas e peóns de 1,5 km que une distintos servicios públicos do Concello, a piscina municipal, o colexio, etc. E tamén o une coa senda do Concello de Ares. Son 2 treitos de vía autonómica que facemos compatible peóns e ciclistas e está dentro do plan de sendas, recordarán, da comarca de Ferrol, que eran 6 sendas, 3 están rematadas, Mugardos, Ares e Cabanas, outra está en execución en Valdoviño e esta que agora activamos no Concello de Mugardos e así acabamos o plan de sendas do Concello de Ferrol que ascende casi a 11 kilómetros e un investimento de 3,5 millóns. Seguimos apoiando os científicos. Recordarán que a pasada semana traíamos 3 millóns de euros para financiar os proxectos de investigación da COVID presentados en Galicia, 2 millóns de euros para financiar proxectos de investigación os gastos das universidades de I+D+I e agora outros 700.000 euros para financiar a 3 científicos que están traballando e que son becarios do Consello Europeo de Investigación, os coñecidos Startigran. Son 2 científicos de Santiago, os doutores Javier Montenegro García
Carlos Salgado López, da Universidade de Compostela, e Elena Pazos Chantrero, da Universidade da Coruña. Son becas de 4 anos que oscilan entre 50.000 e 400.000 euros e se adican a financiar a contratación de personal investigador auxiliar. Estos son os directores do grupo de investigación, contratan personal para poñelo en valor. Tamén pequeno equipamento, material, adhesión a sociedades científicas, desplazamentos, formación do personal, actividades de difusión, ferramentas de difusión, etc. E, por último, volvemos a facer fincapé na cultura da lingua de Galicia en universidades. Asinamos convenios con a Universidade de Salamanca, con a Universidade de Barcelona e con a Universidade de Madrid. E, adicionalmente, volvemos a renovar convenio con a Universidade do Miño, Portugal, e a principal novedade é o incremento do apoio da Universidade de Heidelberg, en Alemanha, que establece tamén unha célula de coñecemento da lingua e literatura galega en Viena, concretamente no Centro de Estudos Galegos da Universidade de Viena. Por tanto, desde esta Universidade Alemana de Heidelberg, donde estudian 33 personas a lingua e a cultura galega, teñen unha ubicación tamén en Viena para os austríacos que consideren oportuno adentrarnos nesta cultura, en este idioma propio de Galicia. Mais nada, isto é todo. Moitas grazas. Hola, presidente. Alfonso Núñez, Informativos Telecinco. Quería una pequeña opinión, valoración sobre, bueno, en Madrid se recurre esa decisión, ¿no?, del Ministerio de Sanidad sobre movilidad y restricciones, y aquí, por ejemplo, en Ourense, pues fue la decisión que tomaron, que creían más correcta a la hora de intentar frenar esa serie de contagios en la ciudad. Un poco esa valoración y esas diferencias. Mire, con independencia de no conocer con exactitud cuál es la decisión del Tribunal Superior de Justicia de Madrid, sin entrar en ningún tipo de discusión jurídica al respecto, hay un párrafo de esa decisión del Tribunal Superior de Justicia de Madrid que comparto plenamente, y es que no tenemos una legislación adecuada y suficiente para garantizar que las medidas que adopten las autoridades de salud pública puedan ser validadas por los tribunales. Hay un vacío legal, una ausencia de regulación con rango de ley orgánica para que las comunidades autónomas podamos gestionar la pandemia. Y el Tribunal Superior de Justicia de Madrid recuerda que la legislación actual española carece de contenido y de precisión para poder autorizar esa restricción de derechos sin que se active el estado de alarma. Por tanto, volvemos a reiterar, no tenemos herramientas legales adecuadas para poder gestionar una pandemia las comunidades autónomas. Tenemos que estar siempre sobre la base de la interpretación judicial en cada Tribunal Superior de Justicia de cada comunidad autónoma, y así es muy difícil poder gestionar la pandemia. Por lo que se ve, no conozco, obviamente, el expediente, no sé si está suficientemente motivado, las decisiones del Ministerio de Sanidad o no. Lo que sí le estamos diciendo al Ministerio de Sanidad de forma reiterada es que necesitamos herramientas legales para actuar con seguridad y no las tenemos. Y el Tribunal Superior de Madrid vuelve a hacer una indicación al respecto. No hay una legislación adecuada para gestionar y tomar decisiones como las que estamos tomando para gestionar la pandemia. Por tanto, no creo que sea tan complejo, de una vez por todas, dar un instrumento legal con rango de ley orgánica para que las comunidades autónomas podamos cumplir nuestro trabajo y para que el Gobierno de España pueda cumplir el suyo sin activar el estado de alarma. Esto es lo que creo yo que viene diciendo los tribunales superiores, con independencia de que se puede discutir si estaba bien motivado, insuficientemente motivado o no, eso yo no lo sé. Desde luego, en Galicia lo que intentamos es motivar todas nuestras decisiones y, de momento, el Tribunal Superior de Justicia de Galicia está autorizando nuestras decisiones. Pero hay decisiones que, en este momento, están todavía pendientes de supervisar por el Tribunal Superior de Justicia de Galicia, como son las restricciones que hemos puesto en la ciudad de Ourense.
pero que son iguales o similares a las que habíamos activado en el mes de julio en la comarca de A Mariña, en Lugo, y por tanto entendemos que si las primeras debían ser autorizadas, entendemos que también las segundas. Pero, en fin, hay un vacío legal y yo lamento profundamente toda esta sensación de inseguridad en la que vivimos en nuestro país. Ya es suficiente con la inseguridad que produce el virus como para añadir una inseguridad jurídica simplemente por la negativa a legislar, cuando es imprescindible legislar ante un hecho sobrevenido y nuevo con vocación de cierta permanencia como es la pandemia por la COVID-19. Non hai preguntas. Muy bien. Muchísimas gracias.